poñernos a debatir excesivamente algo, senón máis ben eu sempre creo máis no encontro de reflexión, non de aportar máis preguntas moitas veces que respostas, que creo que é algo máis complexo na vida, dar respostas moi concretas a preguntas que o mellor hoxe vou plantexar, haberá 1000 causas para facelas ou haberá 1000 cousas que tal, pero non quero que me dades, como digo eu, eso, respostas absolutas, non, na vida, porque é complicado, sobre todo nun tema tan amigátil como son as redes e como son tal, non? É máis reflexionar, compartir e artellar as nosas experiencias en base a tal. En fin, imos, antes de empezar o evento oficial como tal, non? A presentación, e antes de presentarvos a vos, eu, como temos que ir conectando todas as conexións que temos hoxe que conectar dentro do Consello, porque emitimos por primeira vez en Twitch, que é esa plataforma morada da que é dona Amazon, non? E hai que, como digo, un pequeno paso para a humanidade e un gran paso para o Consello, poder ter unha conexión aí tamén. Así que nada. Interesante porque creo que este tipo de apostas, non? Tanto de estar en YouTube ou en Twitch ou tal, creo que achegan outros públicos tamén, non? O mellor hai xente instaurada no YouTube, xente que o mellor non coñece Twitch e pode ir a un lado, pode ir a un sitio a outro. E ademais, non somos a primeira, como se diría, entidade que estes días está creando canales en Twitch, porque creo que, polo que vin, a CRTVG xa ten a súa funcionando e xa vai... temos aquí unha representante que iba a presentar despois, non? Como tiktoker e como creadora de contido divulgativo, pero tamén temola en Twitch agora. Así que unha sorte. Pois nada, damoslle un minutiño de espera e xa presentamos ou facemos aquí cando me den ok, cando o Consello dixa, puximos para adiante e tal. Eu non gaño nada. Perdona, Titi. Dice que eu non gaño nada con estas cosas, pero que estou encantado de traervos as redes de Twitch. Estou encantada de estar con vos, porque eu son a última en chegar a isto das... Ainda que levo moitos anos en Twitter, non son tan activa, digamos. O sea, que son a última en chegar a crear contido en galego, digamos, puramente aí, con podcast. Así que veño aquí a aprender humildemente o que me contedes. Eu tamén, que... Bueno. Que eu pode parecer que, a raíña das redes da TVG, pero para nada, que logo nas miñas estou super ausente, así que, bueno. Onte falaba con rapaz, cos fillos do meu primo, a quen coñecían eran a Esther e a Agos, o sea que... Estaba, sí. E digo, coñécelo, pues claro. Por lo ver o xogar, dillo, pai, coñécelo. Home, claro, vou xogar. E digo, perdóname. Que guai. Sí, a mí sorprendeme moito que contasedes comigo. A verdade, non esperaba que me chamasedes para isto, pero encantadísimo da vida, aínda que estou super nervoso, que o saibades. Non estou afeito a estar dentro dunha cámara. Creo que mo dixo Agos, que levabas unha semana, non? Sí. Por favor, isto, como dicía, iso é o que iba a apuntar, nada de nervios, por favor, que isto non deixe de ser conversar do que sabemos, non hai preguntas erradas. Eu non sei nada de nada, A mí non me preguntedes cosas difíciles. Bueno. Eu creo que aquí o que menos problema ten eres tú. Sí. Creo, veterano da rede galega, en moitos dos aspectos, como logo repasaremos. Coa experiencia que tes, claro. Adoramos te, Jon. A verdade é que non aparece, sempre digo, por que non invitan máis a Jon a este tipo de cousas? É un clásico aí. Porque se pon nervioso. Por iso. Ben. Pois, por certo, claro, antes preguntei, non fixen mal eu de non documentarme ben. En galego, ao final, gañou o Gali Twitter? Ou o concurso non podía presentar? Non, o premio Gali Twitter, dis? Sí, chegou a gañar en algún momento. Non, o ano pasado quedou de subcampeón e este ano gañino eu coa miña conta persoal. Esta ano, é verdad, claro, esta ano fuches ti, claro. Porque sabemos que en galego e Jon Amil non son a mesma persoa. Bueno, non sabía, de feito. Igual que Clark Kent e Peter Parker son diferentes persoas. O sea, Clark Kent é Superman, que xa non sei nin parar, Dos nervios.
Ademais, este ano non se podían presentar... Está. Este ano non se podían presentar contas institucionais e corporativas ou dos Galituitos, se non me equivoco. Sí, non, decidiuse que non porque era moi injusto. Bueno, eu non sei, aí, bueno, é un debate, evidentemente, que quen queira telo, non? Pero, bueno, recoñezo que, joder, hai contas tan interesantes como precisamente en galego ou xente así que facedes, non creo que así, por exemplo, a conta de Morcego en Twitter o único que fai é crear, o sea, ser fonte, non, de información, de, como se de aglutinadora dos contidos que se crean, non? Pero no voso caso que hai unha relación directa co público, pareceme sempre algo do que falar logo, do que falaremos, non? Cando emprese. Estou aquí co chat a ver se nos dan o ok para comezar o 100% xa a facer as presentacións dignas, que claro. Eu teño o Twitch o Twitch posto de fondo, pero ainda non. Vale. Bueno, como son as primeiras veces, son ser así un pouco difíciles, pois. Moi ben. Bueno, pois para a xente entendo que sí que en YouTube o mellor sí está emitindo. Pois comentar nada, que estamos agardando aquí a que se conecte tamén a parte de Twitch, porque este programa está se emitindo en Twitch ou vai ser emitido en Twitch este evento, así que imos de calma e facemos algo de tempo aquí cos nosas convidadas da excepción. A ver, consello...